O presidente da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, José Antonio Quiroga, e o alcalde de Pereiro de Aguiar, Luís Menor, supervisaban a finalización dos traballos da nova obra de paso sobre o río Grañal, na estrada que comunica o núcleo rural da Venda co de Calvelle. Esta obra sustitúe a infraestructura de drenaxe existente que se atopaba nun moi mal estado de conservación, derrubada parcialmente e dificultando o paso. Estamos aquí para a apertura desta ponte no río Grañal, aquí no concello de Pereiro. É unha obra con un orzamento de 133.000 euros, o 80-20, e é un exemplo de colaboración entre administracións, e nos prace moito pois haber dado satisfacción a unha que nos trasladaba o alcalde, a unha demanda nun vial que ten a súa relevancia e ten importancia, pero deso sabe moito máis o alcalde, e pola parte que nos corresponde na Confederación, pois unha satisfacción de haber culminado pois esta colaboración entre administracións na senda de seguir profundizando nese senso. Un día no que restablecemos un servicio esencial para a mobilidade, ademais temos aquí para a mobilidade de todo tipo, porque aquí tamén hai unha ruta de senderismo moi utilizada, tanto por peóns como por ciclistas, e, por lo tanto, estamos nunha infraestructura moi necesaria. Eu remato dando as gracias públicamente ao presidente da Confederación, porque desde o primeiro minuto lle trasladei a importancia e a necesidade deste servicio, e il lo colleu da súa mão e o axilizou, xa digo, o máximo posible dentro do que son a normativa de contratación e dentro do que é unha obra destas características. Tamén a empresa adxudicataria, que tamén unha vez realizada a adxudicación tamén o levou a cabo nun tempo con intensidade e nun tempo récord.